Boas tardes a todos e benvidos e benvidas a este novo acto que nos comprace seguir a difundir as obras sobre o poeta Florencio Delgado Gurriarán. Desta volta presentamos novamente, xa que a primeira vez que nos sentamos para presentar este libro foi no 1999, un libro que segue a ser o estudo máis detallado que posuímos sobre Delgado Gurriarán. Xa por aquelas datas acompañábamos don Xesús Alonso Montero naquela presentación e non podía ser que faltase nesta nova convocatoria. Ademais, esta vez engadindo unha nova obra que estuda sobre Florencio. Grazas aos dous, a Ricardo e a Xesús, por escoller esta casa para a vosa presentación. Na mesa está tamén don Xesús Domínguez Dono, director de produción de Galaxia, e don Enrique Barreiro, alcalde de Vilamartín. Pásolle a palabra a don Xesús Domínguez Dono. Compañeros de mesa, serei moi breve porque o interese está en que falen as voces principais que deben facelo. Permítanme que lles agradeza a súa asistencia a este pequeno grande acto para dar a benvida a dous libros que homenaxean a Florencio Delgado Gurriarán. Un, o de Ricardo Gurriarán, obra que naceu hai 23 anos e que renace agora en Editorial Galaxia. Un pormenorizado traballo sobre a vida e obra de Florencio, escrita desde a proximidade do coñecemento familiar e de acceso directo ás fontes. E outro, o do profesor Alonso Montero, con quen nunca pensei que compartiría un acto alá nos meus tempos de facultade. Este desde a rigorosa perspectiva do polígrafo e do estudoso das letras galegas. Sobre todo, as letras galegas dun tempo de escurantismo no cultural, no social e no político. Un tempo que obrigou a moita xente a calar na terra e a outra a exiliarse, como o caso do poeta a quen este ano se lle dedica merecidamente o Día das Letras Galegas. En gran parte grazas ao traballo e ás investigacións e a insistencia do profesor Alonso e o do proxecto As Letras de Florencio. Un Florencio que marchou, pero que non calou. E de aí aos días ampliarase a nómina de libros con unha antoloxía que está a punto de sair tamén. Un poeta que a través do soño do Guieiro imaxinou unha Galicia infinda que trouxese unha bebedeira de liberdades. Así, pois, escoitemos antes que despois os verdadeiros protagonistas deste acto, a Ricardo e a Xesús, a quen Editorial Galaxia agradece profundamente que nos escollesen para dar luz sobre un persoeiro tan senlleiro e moito máis descoñecido do que se debería, que ven a unirse nestes momentos, aínda que xa publicou con Editorial Galaxia con anterioridade na colección Salnés un poemario, ven unirse ao catálogo dos ilustres escritores que posuímos en Editorial Galaxia. E ao mesmo tempo agradezo aos concellos do Barco, aos concellos de Valdeorras, que son uns cuantos, os que están detrás de todos estes proxectos. Así que moitas grazas. Grazas. Bueno, boa tarde a todos e a todas, benvidos. Eu, como vos que xa me coñeceis, sabeis que non son moi dado a estas cousas, pero, bueno, tocoume. Aquí o amigo Ricardo dixo que lle gustaría que acompañara aí aquí. Aquí estou para representar ao noso concello, lóxicamente. Eu quería ter hoxe un recordo especial para as mulleres. É o Día da Muller, sobre todo esas mulleres da guerra, non? Esas mulleres que polo seu sacrificio e polo que están pasando pois estes días, creo que debemos de ter un recordo especial para ela. Por eso o meu pensamento nesta primeira neste comezar do que vou a falar sobre Ricardo Gurriarán, que me toca a min presentar. A Ricardo Gurriarán case o identificamos todos como o biógrafo oficial de Florencio, xa que a biografía que fixo del é a máis completa ata o momento.
posiblemente naide mellor que Ricardo para falar de Florencio, non? Ricardo é esa persona que anduvo por eses lares donde pisou Florencio, así que naide seguro que é mellor que tú para falar de Florencio. Aquí recordar, non cabe duda, a Ricardo, recordar a Alonso Montero, fai xa máis de 20 anos, pedindo as letras para Florencio en Córdoba. De verdad que para min, como alcalde de Vilamartín, é unha honra que seguiran e que, sobre todo, os veciños e veciñas de Córgomo están encantados de haber conseguido o que se conseguiu. Así que moitísimas gracias aos dous e a toda a xente que fixo tanto para conseguir as letras para Florencio. Dicía que Ricardo Gurriarán casi o identificamos todos como biógrafo oficial de Florencio, xa que a biografía que fixo del é a máis completa ata o momento. Pero, ademais, é autor de varios traballos de investigación histórica, algúns vinculados á nosa comarca, entre eles destacan Montañeros de Galicia, publicado recentemente na revista Peña Trevinca, da prerromanización ao Wolfram, apuntamentos históricos das explotacións mineiras de Valdiorras, ten asimismo traballos de investigación e difusión sobre diversos persoeiros relevantes, como Enrique Peinador e Isidro Parga Pondal ou Gonzalo Gurriarán, sen esquecer os seus estudos sobre as universidades galegas a comezos do século XIX e durante o franquismo e sobre o asociacionismo cultural nos anos 60 e 70. Aínda que habería moito máis que engadir, pero non son eu quen ten que falar hoxe, polo que lle cedo a palabra a Ricardo. Gracias, Enrique. Gracias, Suso. Grazas, Margarida. Grazas, alcalde do Barco. Grazas, Xesús Alonso Montero. Bueno, eu de Florencio, se non vou falar demasiado, vou falar pouco de Florencio, vou falar un pouco máis dos antecedentes de Florencio, e fundamentalmente, se falo de antecedentes de Florencio, non podo falar de outro do estudo de Florencio, que máis que de Xesús Alonso Montero, que foi quen, desde o ano 63, meteu algúns libros en vitrinas para ser expostos e ser lucidos durante a ditadura. Isto corría o ano 63, finais, ainda non saíra Galicia infinda, Xesús xa en unha mostra de 100 anos de literatura galega aupou os altares a Florencio desde aquel momento. Logo houbo outros episodios nos que citou tamén a Florencio no catálogo seguinte, na escolla dun poema entre os 100 millores. Pero o máis importante de Xesús, que foi unha escola de criticismo e unha pedagogía de transversalidade para dicir o que estaba acontecendo e para analizar a realidade moi interesante por alá por onde pasou. Eu non fui un alumno del, desgrazadamente, hubiera aprendido bastante máis, pero sí é certo que Xesús, por poñer un exemplo, a maioría dos líderes, dos estudantes, digamos, antifranquistas do 68, foron discípulos dele, foron alumnos dele. Xesús Alonso Montero, eu seguino amigos, sintonizamos en moitos ámbitos e sempre o seguín desde congresos da literatura no exilio a congresos propios no exilio, a seguirlle todo a súa gran produción como, digamos, especialista casi de todas as materias que abordan a lingua e a literatura, e tivemos un gran impulsor e eu, para min, foi unha referencia, seguino, e quixen tamén tratar de construir a cultura non oficial, é dicir, de aqueles que esquecidos por unha inercia xa despois da dictadura, que quedaran nalgún lado.
eu estou máis fixando porque teño barba e gafas, entón perdonade que quite isto coa venia. O que fala pode estar sin Sí, mascarilla, vale. que estamos os demais. Vale, de acordo, ben, grazas. Xa nos protexemos. Sí, ben. Xesús xa foi, é dicir, unha das maxias que ten Xesús, que é capaz de rescatar xoias historiográficas e literarias, e unha delas interesantísima e das menos coñecidas ao meu modesto modo de ver é o rescate de a voz de Florencio acerca da súa poesía do ano 36, que non a sacou Filgueira Valverde, quedou no caixón, porque veu a guerra, pero rescatouna a principios do 21, 2008 máis ou menos, creo, se non me equivoco. No 2008 rescatou unha xoia que é a voz de Florencio falando nun enquérito dos seus poemas, da súa poesía, quen lle gusta, é dicir, facendo unha radiografía de autor que, se podemos sacala unha copia dese enquérito, sería xa o redondeo do labor, unha vez máis, de Xesús Alonso Montero con respecto concretamente a esa obra, entre unha de outras. Xesús casi empezou o labor docente como Florencio, o seu bachillerato en Palencia, de aí percorreu bastantes sitios e foi semando por todo por onde pasou. Xesús Alonso Montero e min, como xa citou antes Enrique, paseou presentando o libro de Florencio Delgado Gurriarán por todos os laos, comigo, desde Madrid ata Santiago, ata o barco, en Córgomo, estivemos xuntos varias veces, porque así como outra xente, tanto autores literarios, conferenciantes, etc., refugaban de vir a Valdeorras, nunca o fixo. Non o fixo nin para presentar estes libros, nin para ir a Córgomo, nin para aupar, por exemplo, a Santiago Álvarez como membro de mérito do Instituto de Estudos Valdeorreses, aínda que resistencias había. Nunca refugou de vir. Alonso sempre estuvo en primeira línea de fuego, por decirlo de alguna forma, ou connotalo de alguna forma, e Xesús, digo, que foi un piar fundamental, e citaría o cancioneiro de loita galega, que probablemente vai a volver a reeditarse, porque é un referente interesantísimo, outra xoia máis do exilio, que xa o fixo con Isaac Díaz Pardo no ano 96, e o vai volver a facer de novo, como peza fundamental de Florencio Delgado Gurriarán, porque a máis foi o que lle deu o título de director editorial, ou, digamos, o encargado de elaboración deste cancioneiro de loita galega, que, aparte de ser unha xoia do Partido Galeguista, é un prezado ben que lle debemos bastante a él pola súa tenacidade. Eu intentei efectivamente rescatar a xente un pouco na liña de ser un fiel seguidor de Xesús, e a quen primeiro lle tocou foi a Florencio, porque pensei que era un valdeorrés que tiña unha universalidade independentemente da familia, que iso lle ven a un cando lle ven, e sobre todo porque era, si, unha imaxe moi interesante do que foi o exilio, e o exilio en Valdeorras era a figura máis significada, e así alevei un pouco a escrita, por decirlo tal, con moi poucos rudimentos. É dicir, a miña formación é de lectura, nunca tiven bons profesores, todo o contrario, malos profesores, violentos, que pegaban, e incluso que non aprendías nada. En cambio, vía como ecoou a figura de un docente como Xesús e moitos dos amigos que tiven e que teño, e todos poñen a Xesús, pois, nun pedestal, falando del e das clases que daba Xesús. En ese sentido, este rescate comecei no con Florencio, despois seguiron outra xente que tamén se citou, pero, xa digo, con pico e pala, prácticamente.
que tiña que facer? Pois un pouco de sentidiño é o que apliquei. Sí que é verdade que naquel momento levoume bastante tempo, que había que facer primeiro, pois ir a México, falar ca xente que o coñeceu, logo buscar papéis na documentación que guardaba a familia de Florencio, falar que os coñeceron tamén a nivel familiar, e falar ca xente do exilio que entrevistei, aos 3 ou 4 últimos exiliados que quedaban. Tamén é certo que unha vez que voltei acá, igualmente fixen ese labor de grabacións, de falar coa xente, de facer cuestionarios á xente que o coñecía, a quen tivo contacto con el, os poucos que quedaban de antes da guerra, etc. Foron fontes moi interesantes para aclarar moitas cousas, sobre todo tamén o que son as cartas de Florencio, tanto as que tiña eu, posuía por ser familia, ter as cartas que recibía de Florencio en toda a familia Gurriarán, e bueno, tamén é certo que visitei arquivos e depósitos de sitios onde podía haber documentación, busquei a todas tantas versións había de poemas, e tamén fun capaz de poñer as versións, cuestión esta que agradeceron bastante os especialistas, porque eu non o era. Despois fixen formación en Historia Contemporánea doutorándome, e fixen outra serie de rescates varios despois dese. Viñeron Ovella Vidal, Parda Pondal, Pena Dorlines, etc. Sempre na busca, no rescate tamén de reflotar ou visualizar a xente que dixera ou fixera algo significado, tanto pola ausencia de liberdades como polas cualidades personais. En ese sentido, pois, tirei pa diante, saquei o libro, tive moita sorte ter un compañeiro de viaxes como Xesús para presentarme ese libro como home cualificado, que serviu moi ben, e home que traslada moi ben coa palabra, creo que tamén é outro mago da palabra, Xesús, e que estive moi ben asistido. Agradecín as institucións no seu momento tamén que me apoyasen en Valdeorras con este libro de Florencio, e por todo adiante. Tiven a sorte de presentalo tamén en México, tiven a sorte de ali no Ateneo Republicano de México presentalo, e en Barcelona, e entón, pois tivo recorrido este libro. Esgotouse, e teño que agradecer a Galaxia, eu que son aficionado á música. E, bueno, esta portada quedou moi bonita, e a mí gustábame os cantantes. Bueno, tamén a cantante dos Pontinos, dos Satélites e tal, tamén ten bastante que ver con esta cara, pero parece máis ben un cantante de orquesta de swing, tanto da depresión do 29-30 como do 40-45. Pero en calquera caso non dista moito dos que bailamos de pequenos por aí polas festas, que o cantante tivera unha figura moi semellante a deste Florencio Delgado Gurriarán, moi lustroso de brillantina e con unha figura moi boa. Quero rematar os meus 10 minutos, que nunca quero pasar moito dos 10 minutos 12, agradecendo a este acto e a esta nova presentación, agradecerlle a Galaxia o labor que levaron a cabo para sacar de novo este libro. Ímonos facendo algunhas novedades bibliográficas de confección de libro, de tal, pero é un traballo extraordinario, e me parece que é unha nova versión, a terceira, de Galaxia, que é moito de agradecer. Moitas gracias a todos os presentes e moitas gracias a todos os componentes da mesa. Pois moi boa tarde a todos e a todas. A min tocábame presentar a don Xesús Alonso Montero, pero despois das palabras de Ricardo, a verdade é que mo puxo complicado, non? Porque, aínda que hai moito que dicir dele, o seu currículo é tan extenso,
don Xesús me pediu que fose breve, porque as presentacións teñen que selo. Vou tirar pois, da miña experiencia persoal, contarvos que hai 30 anos, alá polo ano 92, tiven a sorte de telo como profesor na Facultade de Filoloxía Galega, en Santiago. Despois de 30 anos eu estou pois maior, pero ele está moito máis novo que hai 30 anos, non sei como o fai, pero realmente é así, non? Eu atopo bastante máis novo que hai 30 anos. Xesús Alonso Montero, a súa relación con Florencio Delgado Gurriarán foi unha relación de fidelidade. Foi el quen confiou en Florencio e meteu un dos seus poemas, o Romanzo do Castiñeiro, un poema fermosísimo de Florencio, entre os 100 mellores poemas da literatura galega. A súa fidelidade á figura de Florencio levouno a presentar a candidatura do noso poeta alá polo ano 2002, se a memoria non me falla, para ser homenaxeado no Día das Letras Galegas. 19 anos despois levouno tamén a volver a presentar, a volver a confiar en que Florencio merecía ese honor xunto con Valdeorras. O ano pasado conseguímolo, non? Conseguimos esa medalla de ouro para Valdeorras, esa medalla para a cultura. El me pide que sexa breve. Eu creo que é un prazer inmenso. Temos que estar agradecidísimos que sempre que o chamamos para que veña, para que nos conte, porque ele é un gran contista. Nos íamos ás súas clases a escoitar os contos que el nos contaba de Rosalía, de Murguía, de Castelao, porque as súas clases eran iso, eran historias apaixoantes. A min me embelesou a súa memoria, a súa perspectiva literaria. Como ben dicía Ricardo, el non tivo a sorte, pero eu sí. Para min é unha sorte que 30 anos despois poida estar aquí presentando e agradecéndolle que veña aquí a presentar o seu libro sobre Florencio Delgado Gurriarán, poeta na terra, na guerra e no exilio, e agradecerlle inmensamente o detalle de que nos agasalla co manuscrito, que nos lo regala co manuscrito deste libro que os presentamos. Vou rematar esta presentación, xa que me pediu que fose breve, parafraseando a Walt Whitman e parafraseando tamén a Florencio en esa traducción de Walt Whitman. Voulle dar paso con eses primeiros versos de "Oh, profesor, meu profesor". Moitísimas grazas. Señor alcalde, boas noites, señoras e señores. Para min sí que é unha honra estar unha vez máis aquí nas terras de Valdeorras, sexa no barco, sexa en Córgomo, sexa donde sexa. Creo que non vai ser esta a única vez durante o ano que acaba de comezar. Polo menos, eu estarei aquí entre os 3 oradores oficiais que designa a Real Academia Galega para protagonizar o acto do Día das Letras Galegas, que será aquí, non sei exactamente en que lugar, pero na comarca de Valdeorras. En Córgomo, estupendo. Señor alcalde do Barco de Valdeorras, señor alcalde de Vilamartín de Valdeorras, Ricardo Gurriarán, Suso Domínguez, Margarida, a miña queridísima exalumna,
por algún lado está Débora, que tanto ten feito tamén, non máis probablemente que algúns dos presentes aquí na mesa, pero desde logo non menos o feito de que este ano pola Academia e despois da Academia por moitas outras institucións de Galicia sexa homenaxeado Delgado Gurriarán, pois débese naturalmente a que a imensa maioría dos membros numerarios da Academia Galega decidiron que este era o ano que tiña que ser dedicado a Delgado Gurriarán, pero previamente creouse non en Valdeorras, en toda Galicia, un ambiente non para que as manifestacións que se produciron aquí na zona de Valdeorras decidiran esas manifestacións que Delgado Gurriarán tiña que ser o protagonista do Día das Letras Galegas do próximo 17 de maio. Non, crearon as condicións para que os académicos fixesen unha lectura máis próxima, unha lectura máis cálida, unha lectura máis pertinente da obra literaria de Delgado Gurriarán e decidiron por inmensa maioría que Delgado Gurriarán era o noso home deste ano 2022. Ese é un traballo que fixeron moitos dos que están aquí comigo na mesa, Débora e outras persoas que non sabería citar, pero que sei que están neso das letras de Florencio, que é unha invención extraordinaria. Eu sempre digo, agora están falando en Vilar de Santos de que hai que acordarse do gran poeta Antonio Tobar, para min un dos grandes poetas do século XX galego, e se nun momento dado a Real Academia Galega non premia con ese loureiro tan ilustre que é dedicarlle o Día das Letras Galegas a ese escritor, en todo caso, todo o que se faga na prensa, na radio, na televisión, en publicacións, en reedicións, en antoloxías, eso é bo para a causa do escritor, porque ao escritor hai que leelo. Todo o que se faga tamén este ano aquí por Delgado Gurriarán é para que se lea o escritor. E vamos ver se no próximo curso, sobre todo nos institutos, nos centros docentes da comarca de Valdeorras, que é unha comarca con moitos centros de ensino, pois non só os alumnos de bacharelato, sino tamén os alumnos da ESO leen a Delgado Gurriarán, se familiarizan con Delgado Gurriarán, memorizan algún dos seus poemas, identifícanse con algún dos seus versos, etc., etc. Do que se trata e do que se lee, porque non estamos aquí tratando de rescatar a unha figura arqueolóxica, a alguén do pasado, alguén que morreu en 1987, alguén que xa publicaba o seu primeiro libro, Bebedeira, no ano 1934. Interesa que fagamos esforzos por un escritor, neste caso por Delgado Gurriarán, na medida en que ese escritor vai ser entendido pola xente de hoxe, sobre todo pola xente nova, que é o futuro para todo os que lean a Delgado Gurriarán neste curso e tamén no curso que ven, son o futuro de Galicia, porque daí van sair profesores, químicos, físicos, biólogos, ou fontaneiros ou zapateiros, aqueles que teñan que estudar formación profesional. Pero se unha boa parte deles leron a Delgado Gurriarán, levarán a Delgado Gurriarán de alguna maneira no seu espírito ou na súa memoria como un guía, como un orientador, porque a vida de Delgado Gurriarán é, en primeiro lugar, unha vida exemplar. Hai poucas vidas exemplares, pero é moi difícil encontrar unha vida tan coherente como a de Delgado Gurriarán. Delgado Gurriarán é un escritor que nace no ano 1903 en Córgomo, unha aldea que naquel momento era como era a miña aldea de Ventosela, que era máis ben a aldea de miña nai,
porque eu cheguei a ela desde Vigo aos 9 anos, era unha aldea, unha parroquia compactamente galegófona. Pero nesa aldea, a casa dos pais de Florencio era unha casa acomodada, sen entrarmos en matices, e era a casa que tiña como cabeza de familia a alguén que non era un labrador, aínda que coidase da súa labranza, alguén que era o que hoxe se chamaría perito agrícola ou enxeñeiro agrónomo, e, polo tanto, pertencía a ese estamento social onde, aínda que os rapaces na rúa, na praza, na eira, falasen en castelán, en galego, nas casas deste tipo de estatus falábase en castelán. Non é así no caso da familia de Florencio Delgado Gurriarán, e é casi un caso insólito, como é insólita a biografía lingüística de Delgado Gurriarán. Delgado Gurriarán é un dos primeiros escritores monolingües da literatura galega. Admirador el de Castelao, Castelao foi un dos primeiros escritores monolingües, pero nese ronsel está tamén o seu admirador Delgado Gurriarán. Malia que a familia vive primeiro en Ourense, logo pasan a Palencia, e vaise dar a circunstancia que el empeza o bacharelato no Instituto de Palencia, onde eu sería, décadas despois, catedrático durante un curso, 1959-1960. Logo pasa a Valladolid, onde, como é ben sabido, estuda durante 5 anos a carreira na Facultade de Dereito. Pese a que só viviu de toda a súa vida 14 anos en Córgomo, a súa fidelidade á lingua galega é verdadeiramente extraordinaria, porque nin sequera, señoras e señores, daquela, os chamados galeguistas, algúns deles moi preclaros, eran coherentes na práctica lingüística como foi Delgado Gurriarán. Eu coñecín a don Ramón Otero Pedrallo, unha das voces máis grandes da oratoria universal, pero falaba coa súa nai diante dos xornaleiros da aldea en castelán. Eu coñecín a Fernández del Riego, que casou aquí, na comarca de Valdeorras, e tiña como lingua da casa, como lingua familiar, o castelán. Eu coñecín a Carballo Calero, que foi o primeiro catedrático de lingüística e de literatura galegas na Universidade de Santiago, pero falaba coa súa muller e coas súas dúas fillas en Lugo ou onde fose en castelán. Polo tanto, esta é unha problemática tan seria que de súpeto atoparse cunha biografía lingüística tan coherente como a de Delgado Gurriarán é verdadeiramente insólito, confortante e verdadeiramente gratificante. Hai tantos aspectos que sinalar, pero logo Delgado Gurriarán, que de feito polo seu estatus socioeconómico, pois non nos houbera sorprendido que tomase partido na sublevación do 36 en favor dos sublevados, que eran partidarios dunha causa que favorecería aos ricos, que non favorecería aos pobres, que non estaría por levar a cultura a toda España, como intentou facer a República xa nos 2 primeiros anos. Resulta que el toma partido polos que logo van perder a guerra. Pero antes de perder a guerra, el ten que tratar de salvar a súa vida. E daquela, eu tiña 7 anos e medio cando se produciu a sublevación, pero teño xa na miña memoria moitas experiencias de familias numerosas ou non, pero sobre todas numerosas, en que algúns membros da familia eran de dereitas e outros de esquerdas, e iso sempre é bo nestas situacións, porque o de dereitas bota unha man ao de esquerdas ou viceversa, como sen dúbida pasou no territorio republicano. Lucio, un irmán de Florencio, é xefe de Falanxe. É el que no vai levar ata Valladolid co seu carné de falanxista e de xefe desa organización, vai salvar
nos primeiros momentos o seu irmán, que volva a ter sorte en Valladolid, porque o xefe de falanxe en Valladolid é alguén que fora colega del nos anos da Facultade de Dereito, e tanto o irmán, que por outra parte será irmán, como el, que antes que falanxista é un pouco humanista, botalle unha man a aquel home de ben, a aquel home que non fixera dano a ninguén, pero que podía ser obxecto de calquera falanxista beocio que atentara contra a súa vida. Termina pasando a Portugal, de Portugal a Francia, e a principios do 38 pasa a territorio republicano en Cataluña, está en Barcelona, onde se atopa con algunhas persoas, algunhas delas comunistas, como Santiago Álvarez, en Barcelona ou nos distintos sitios do frente do Ebro. Marcha a México, e en México segue sendo admirable a súa biografía idiomática, a primeira revista que publican os exiliados galegos de México, que se titula Saudade Verba Galega das Américas, é unha revista onde hai unha sección que se titula Fontes e Forzas do idioma, da lingua, da fala. Esa é unha sección ideada por Florencio. Florencio é dos 10 ou 12 escritores que escriben en lingua galega no territorio de México o máis formado filolóxicamente, non porque ele estivese nalgúnha aula de filoloxía na Universidade de Madrid, de Valladolid, perdón, porque ele estudiou, como xa dixemos e saben, a carreira de Dereito, pero autodidácticamente, e aí están os inventarios bibliográficos que ten publicado Ricardo Gurriarán, e vemos bastantes obras que son obras que interesan a aqueles que queren ter formación filolóxica e perfeccionar o seu galego. El foi tamén o que corrixiu o galego de algúns poetas incipientes en México, etc., etc. É unha biografía formidable dun home que, arriscando persoalmente, comprométese co idioma que xa non era daquela do estatus da súa familia, e que se compromete naturalmente cunha ideoloxía da que non abdica. El terminou sendo, como se di dun xeito rechamante no título do libro que hoxe tamén se presenta aquí, de Ricardo Gurriarán, un republicano e un galeguista. Foi un galeguista de esquerdas, nunha asamblea do Partido Galeguista, cando se decide se o galeguismo debe ir pola liña máis ou menos moderada e conservadora ou por unha liña máis progresista. El vai pola de Castelao, de quen vai ser amigo e sempre admirador, e el será un galeguista progresista. Tan progresista que temos unha pequena polémica, Ricardo e máis eu, nos anos da Guerra Civil eu creo que ele é un pouco pro-comunista e mesmo un pouco pro-soviético, pero eu creo que iso débese, como no caso do propio Castelao, o feito de que a Unión Soviética foi realmente o único país que axudou a República. Esa posición de gratitude predomina de tal xeito en Castelao e de alguna medida tamén en Florencio Delgado Gurriarán, que hai un poema que se titula Amencer, que verdadeiramente é un canto, digamos, a algún aspecto da Unión Soviética. Logo, el declarou o seu anticomunismo porque, aínda que vira conquistas de tipo social no esquema comunista soviético, a ausencia de liberdades, en iso tiña toda a razón do mundo, é algo co que el non comungaba. Polo tanto, esa actitude anticomunista, que é antidictatorial, pero sin perder o sentido do esquerdismo, porque o esquerdismo é aquilo que, sexa comunista un ou non, sexa socialista un ou non, o esquerdismo é sempre aquilo que nos fai
comprometer coa causa da liberdade sempre que a liberdade vaya unida ao feito de que simultaneamente hai de que conquistar a xustiza social. E aí está, sin ser comunista, nin moito menos Florencio Delgado Gurriarán. Eu pensaba iniciar estas palabras dicindo que, pero digoas agora, que este ano, non só en Valdeorras, donde a súa obra é bastante coñecida, digo bastante, aquí non hai ningunha expresión ofensiva para ninguén de Valdeorras, lamentablemente en Valdeorras ou no Ribeiro ou donde sexa ou en tantas partes de España e de Europa e do mundo, a xente que lee, a xente que se preocupa polos escritores, polos versos, pola poesía, etc., etc., é moi pouca. Polo tanto, hoxe hai xente incluso bastante ilustrada en Valdeorras e fora de Valdeorras que non coñece a Florencio Delgado Gurriarán, e que ten un pouco a sospeita ou a percepción de que Delgado Gurriarán non é un gran escritor, non é un gran poeta. Pois eu veño aquí casi a xogar o papel de profeta mínimo, pero de profeta. Hemos de facer, Margarida, Débora e todos os demais, hai que facer unha especie de enquisa pasados 8, 10, 12 meses, cando pase o balbordo do Día das Letras Galegas, e preguntar á xente que non lera a Delgado Gurriarán e que logo leu a Delgado Gurriarán, e preguntarlles que percepción teñen agora dese poeta. Porque resulta que é un poeta extraordinariamente interesante. A min preguntáronme o outro día nunha entrevista, como me teñen feito varias, e vanme facer unha pasado mañán na televisión galega, si Delgado Gurriarán era un poeta importante. Esta pregunta feita a un profesor de literatura, que é o que eu son, aínda que xubilado, feita a un profesor de literatura é sempre unha pregunta moi comprometedora. Eu sempre digo, porque, un tamén é un pouco político, digo, si poeta importante é Dante, é Homero, é Virxilio, é Lope de Vega, é Quevedo, é Goethe, é Pushkin, pois non sei si Delgado Gurriarán podería militar nese ámbito tan egrexio da poesía mundial. Incluso comparado con Rosalía, que pasa por ser a voz máxima da poesía galega, pois eu aproveitaría para decir que a gran Rosalía é a Rosalía que nun momento dado é a Rosalía de Follas Novas en galego, pero tamén e non menos a Rosalía de En las orillas del Sar en castelán, é a Rosalía que trata de mergullarse no fondo máis fondo do seu espírito humano. E aí faille preguntas á condición humana, á vida, á morte, o máis acá, o máis alá, á razón da nosa existencia. Resulta que Ricardo Gurriarán, que é un poeta extraordinariamente interesante e extraordinariamente plural, resulta que el non foi asistido por esas musas. A Delgado Gurriarán non lle interesa mergullarse na cerna do noso espírito. Delgado Gurriarán é un poeta, se entenden ben o adxetivo e o entenden como meliorativo, non como descalificador, é un poeta externo. É un poeta que fala do que ve. En primeiro lugar, é un poeta das terras de Valdeorras, da súa paisaxe, dos seus aconteceres, da súa xente, do viño, das viñas. É un poeta de Valdeorra en Bebedeira e en moitos outros poemas anteriores e posteriores a 1934. Cando está no exilio e evoca
por exemplo, as terras de Valdeorras, estamos vendo as terras de Valdeorras e, naturalmente, a súa saudade, a súa señardade por estar lonxe desas terras. Pero en ningún momento, como nos grandes poemas de Rosalía, chegamos ao fondo máis fondo do seu espírito. Esas musas non o asistiron. Ele era poeta doutras dimensións. Polo tanto, repito, non é Goethe, nin é Virgilio, nin é Homero, nin é Lucrecio, nin é Quevedo, nin é Pushkin, nin é Leopardi, pero estou falando das 8 ou 10 grandes voces maiores da poesía mundial. Non todos os días aparece en Valdeorras ou donde sexa un dos 10 grandes poetas do mundo. A súa poesía é unha poesía que nos vai descubrir en primeiro lugar a un home leal. Un home leal primeiro á súa comarca. Eu publiquei o outro día, haberá 15 días, na Voz de Galicia, un artigo que se titula Poeta matriótico, non patriótico. Foi tamén poeta patriótico, é o poeta de Galicia, o poeta da causa de Galicia, o poeta dos problemas de Galicia, o poeta do futuro de Galicia, é o poeta da Galicia infinda, porque ten unha visión universal de Galicia. Aí é o poeta patriótico, pero o poeta que canta os topónimos daqui, as aldeas daqui, as xentes daqui, as paisaxes daqui, non é un poeta da patria, é un poeta da matria, é un poeta matriótico. E non fai falta saber latín, pero mater, pater, mater, anai que leva o neno no ventre e que dalle peito durante un ano, 2 a ese neno, a nai é a voz suave, é a voz garimosa, é a voz doce, mentras que o pai, o que traballa, o que está fora, o que non levou o neno no ventre, nin lle dá de mamar, é a voz un pouco severa, é a voz ás veces un pouco dura. É a matria doce e garimeira e é a patria ás veces dura e severa. El foi poeta patriótico, pero en Bebedeira é un poeta matriótico como hai moi poucos en Galicia. É un poeta matriótico. Os nosos alumnos, os dos centros docentes desta comarca, deberían aprender algúns deses poemas como o da Cadea, como tantos outros poemas que falan das cousas de Valdeorras. Este é o poeta que un bo día chega ao exilio e no exilio hai que escribir do que el xa escribía no ano 38, porque Florencio, cando en xaneiro do 38 se encontra en Barcelona con algunha escapada ás zonas do frente das distintas batallas do Ebro, donde fai cousas que proban a humanidade del. Florencio cantaba, Florencio bailaba, ten contado o propio Santiago Álvarez que ás veces, en momentos en que a loita estaba esmorecida, os soldados necesitaban diversión, e ali estaba quen cantaba, e ali estaba quen bailaba, e ali estaba quen recitaba, e ali estaba quen contaba. Este é o Florencio Delgado Gurriarán mundano, porque os poetas, os escritores, non sempre están en contacto cos libros. Os libros son importantes porque é xente que está en contacto coa vida, e ao final os seus libros son unha consecuencia do contacto coa existencia diaria, coa existencia de todos os días. Este é o Florencio Delgado Gurriarán, que foi xa, antes do 36, moi moceiro aquí, pero curiosamente non hai poemas de amor extraordinarios, porque os grandes poemas de amor son sempre poemas tráxicos. É o poeta varón a quen deixa unha muller, por exemplo, ou é o poeta varón que non pode chegar a unha muller. É o caso de Dante. Dante nunca puido chegar a Beatriz, a quen viu soamente 2 veces na súa vida.
Eu unha vez saudouna, pero para chegar a ela, xa morta ela, Dante escribe a Divina Comedia, e despois de pasar polas cousas horribles do inferno e do purgatorio, chega ao ceo, ao paraíso, e ali está Beatriz. O que non pudo conseguir en vida, conseguiu escribindo a Divina Comedia. Eu tamén, como todos os Dantes, fui un namorado de mozo, e ainda despois de mozo, pero non teño talento para escribir a Divina Comedia, e a todas aquelas que me dixeron non ou que non me fixeron caso, non tiña o talento para escribir a Divina Comedia e velas despois, cando xa están no paraíso da existencia. Pois ben, non pensemos que el é un gran poeta amoroso, é un gran poeta dos amoríos, é un gran poeta dos escarceos amorosos, é un gran poeta da sensualidade, é un gran poeta do ritmo sensual dun dos poemas máis eróticos e fermosamente eróticos da literatura galega de todos os tempos, un poema que se chama Rumba, protagonizado por unha negra, preta, di el, nos seus versos, e que é o ritmo e a sensualidade daquela protagonista convertida nun poema de 50 ou de 60 versos. Temos o poeta matriótico, temos o poeta patriótico, temos o poeta sensual, temos o poeta amoroso, non o poeta do amor con mayúscula, pero cuidado, antes de bebedeira, ele é capaz de escribir un poema que se chama Falan Castelán, que é un alegato en favor da causa da lingua galega, e, digamos, un alegato negativo contra aqueles que teñen unha actitude de desprezo da lingua bella, da lingua do país. Non hai na poesía galega da República, dos anos da Guerra Civil e dos primeiros anos do exilio, habería que chegar ao ano 62 a un poema de Celso Emilio Ferreiro que empeza Lingua proletaria do meu pobo para atopar un subxénero no que el foi único, a poesía sociolingüística, poesía donde canta os topónimos en xebres, poesía donde canta en defensa dela a lingua do país, poesía onde trata de aldraxar, porque el tiña moito talento satírico, a todos aqueles que falan un castelán tan acastrapado que non lle fai honra nin o castelán e, desde logo, moito menos o galego. Esos son os poemas sociolingüísticos de Delgado Gurriarán. E xa temos a Delgado Gurriarán na Guerra Civil. No ano 38 publica 6 poemas. Os 6 poemas aparecen, é curioso, non os publica na revista que se publicaba en Barcelona, territorio republicano, por tanto, Barcelona cae o 26 de xaneiro de 1939. Esa é a revista Nova Galicia que fundara e que dirixe en principio Castelán, de quen el era amigo e admirador. Os poemas dele en galego, 6, non os publica en Nova Galicia, publicaos en Nova Galicia, que era unha revista dos comunistas aberta a todos. E eses poemas son poemas, bueno, que tratan de estar á altura das circunstancias, porque o poeta matriótico, o poeta patriótico, o poeta sociolingüístico, o poeta amoroso, o poeta erótico, resulta que é un gran poeta político. Existe por aí a especie entre certas xentes de que a poesía política non é poesía. Non, é poesía, a poesía religiosa. A mala poesía religiosa non é poesía. Pero a poesía religiosa de San Juan de la Cruz é poesía. Eu, que non son crente, que non son católico, eu teño afirmado
dixe no primeiro aos meus alumnos, e sigo dicindo sempre que teño ocasión, eu creo que é o gran poeta religioso que ten dado a humanidade. E por outra parte, eu non concibo un poeta de máis altura, de máis vibración, de máis densidade que o autor do cántico espiritual que é Juan de la Cruz. Pero hai poetas religiosos como José María Pemán, o poeta do franquismo, que verdadeiramente a poesía religiosa del non é poesía, pero non é que a poesía religiosa non sexa poesía. Por lo tanto, hai mala poesía política, pero tamén hai boa poesía política. E entre os cultivadores da poesía política excelente está Delgado Gurriarán. Non só nos 6 poemas que publica neste ano, o 38, plena Guerra Civil, senón logo no exilio. Pero en plena Guerra Civil publica 2 poemas que teñen que ver con algo que eu xa mencionei en parte, a súa condición de gran poeta satírico. O poeta satírico é un poeta que o propio Delgado Gurriarán, nun texto que mencionaba Ricardo, considera que a poesía satírica non é verdadeira poesía. Son versos interesantes, pero non son poesía. Quizáis eu non estou moi de acordo con iso, pero aquí non vimos para discrepar de Ricardo Gurriarán. El ten un gran talento satírico. O escritor satírico é o que ridiculiza. Un bo día Quevedo, e todo o mundo no bacharelato atopouse con soneto que vou mencionar, un bo día Quevedo atópase con alguén ao que non lle tiña simpatía, que tiña un nariz longo. E non di que o seu nariz é moi longo, que é como o de Pinocho, que mide 20 centímetros. Eso diría o calquera poeta satírico sin talento. El di, érase un hombre a unha nariz pegado. Eso é genial, dentro da poesía satírica. Ben, pois, este sentido da ridiculización dos seres humanos é o que fai sempre a sátira, o poeta que escribe sátiras. E escribe 2 sátiras contra alguén que terán oído falar del, Francisco Franco Bahamonde. Titúlase un poema Home pequeno fol de veneno. No meu libro entro un pouco en controversia con Delgado Gurriarán, porque non me gusta que lle puxera ese título, porque eu tamén son pequeno e non me gustaría ser fol de veneno. E un ilustre marxista que se chamaba Antonio Gramsci, que daquela estaba nas prisións de Mussolini, nunca mediu máis de 1,49 e é un dos seres humanos e máis humanistas e máis grandes que teña dado Europa. Pero bueno, o poeta satírico ridiculiza, neste caso a Franco, tamén asañándose coa súa estatura. Prefiro aquel outro poema satírico que é Don Farrucón Farruquiño, tamén contra o mesmo tirano, contra Francisco Franco Bahamonde. Fíxense que de poetas foron aparecendo, e eu creo que se explicamos ben a Delgado Gurriarán, pois van sair moitos lectores de Delgado Gurriarán, que é do que se trata, e lectores que levarán na súa memoria, no seu espírito, os versos. Por que eu cito determinados versos? Non os cito só porque eu sexa profesor de literatura e teña a obriga de ter memorizado en algún momento determinados poemas. Citos porque moitos versos acompáñanme. Na pandemia eu cheguei a escribir 5 ou 6 artigos sobre Antonio Machado, porque no principio da pandemia, mentras un trataba de aceitarse a aquela nova e insólita situación, eu necesitaba compañía. Compañía é unha palabra prodixiosa. Compañeiro, compañeira é o que come do pan dun, o que come o pan con un, o que come o pan da miña man, e eu como o pan na man dela. O compañeiro é a compañeira. Compañeiro é o poeta como Antonio Machado que acompaña a un. E eu
sentínme acompañado por Antonio Machado e escribín un libro que tamén é político, que se titula, está en castelán e vai sair a primeiros de abril, El nombre e la obra de Antonio Machado en las coordenadas del franquismo. Os versos, os poetas, os textos dos grandes escritores acompáñannos. E eu teño a esperanza de que a partir do 17 de maio ou un pouco máis para diante, os escolares novos, porque sempre penso nos novos, pois van tratar de memorizar determinados versos. Non digamos aqueles que son de Córgomo, non digamos aqueles que son da imensa e da fecunda e da extraordinaria comarca das terras de Valdeorras. Eu podería seguir falando, pero teño a obriga e ao mesmo tempo o prazer de dicir unhas palabras sobre o libro de Ricardo Gurriarán. Xa se dixo aquí por varias voces que o libro de Ricardo Gurriarán non é que sexa o gran libro sobre Delgado Gurriarán, é que é o libro casi definitivo en moitos aspectos. Eu ainda non lín todos os libros ou pequenos libros que saíron este ano sobre Delgado Gurriarán, pero todos bebemos no seu libro. Fixe un traballo extraordinario que só en parte podería facer el. El xa explicou que o acceso a determinados inéditos, o acceso a determinadas noticias, naturalmente é un acceso que el tiña relativamente fácil porque é parente, portense coa familia, como se di no meu dialecto do Ribeiro. Porterse en galego significa ser parente, ter parentesco. Pero hai moito máis. O libro de Ricardo Gurriarán non só é grande porque tivo acceso a arquivos e a noticias que os demais non temos acceso, senón porque traballou, por exemplo, cotexando as 2 ou 3 versións de tantos e tantos poemas, co que lle dá o traballo feito a aqueles que quizáis con unha maior técnica literaria poden examinar eses poemas. Pois todo isto e moito máis hai no libro de Ricardo Gurriarán. Eu tiven a honra de que ele, que a Editorial Galaxia, me pediran un prólogo para esta edición, que é a 3ª edición, e todo o que dixen é algo que supoño que non digo nesta especie de improvisación, está nas páxinas preliminares desta edición, que é a 3ª do gran libro de Ricardo Gurriarán. Para terminar, e volvendo ao poeta político, Delgado Gurriarán era moi consciente de que hai poesía política que non é gran poesía, pero ele estaba moi orgulloso da súa poesía. El sabía que, por outra parte, facer poesía política en determinado momento é o deber do poeta. El fai poesía política, 6 poemas, e publicaos en plena guerra civil, no ano 38, cando está en territorio republicano. E logo, el fai poesía política en moitos momentos, cando vive en México, poemas evidentemente que non se publican en España, porque hai algo de poesía política moi cauta en Galicia Infinda, publicado por Galaxia, en Vigo, no ano 1963, pero é moi cauta. Cando el ten algún poema rexo, ou poema decididamente antifranquista ou antimonárquico, como un poema que ten inspirado nunha fábula de Fedro contra o rei Don Juan, o pai deste rei delincuente que anda por aí. Sí, bueno, pois, claro, o delincuente está claro, recoñecido por todos eles. Pois ben, el está orgulloso da súa poesía política, que hai que entendela como algo que o poeta lle debe á circunstancia. Reúne todos ou casi todos os poemas políticos no ano 86 nun libro que lle publicou o editor máis atento aos escritores exiliados.
que foi Exá Díaz Pardo na editorial que el dirixía e que se chamaba Edicións do Castro. O libro é o soño do guieiro. O guieiro para el é Castelao. Castelao é un galeguista de esquerdas. Castelao é, ademais, un home luminoso como artista, un home luminoso como escritor, un home luminoso como coherente. As súas biografías teñen bastantes semellanzas. O soño do guieiro é un homenaxe ao guieiro, e para el o guieiro non é Alexandre Bóveda, por exemplo, é Castelao. Digo non é Alexandre Bóveda, a quen ele admiraba moito, e de feito no Cancioneiro da Loita Galega hai 2 poemas, un soneto e outro un romance en homenaxe a Alexandre Bóveda. E dito isto, só quero decir que tamén, como persoa que asiste moitas veces ao fenómeno político e ás disidencias que nos parecen nocivas que hai entre os políticos, moitas veces dun mesmo partido, ver que aquí na comarca de Valdeorras, donde, se non estou trabucado, e se non corríxenme, 5 concellos, 3 gobernados polo Partido Socialista e 2 gobernados polo PSOE, están unidos, están coordinados para homenaxear a figura que é de todos. Naceu en Córdomo, pero Córdomo é unha aldea máis, é unha parroquia máis, é un lugar máis, é un topónimo máis desa imensa comarca de Valdeorras, constituída polos 5 concellos, hoxe coordinados para homenaxear eficazmente a Florencio Delgado Gurriarán. Eu felicito os 5 alcaldes, felicito de novo a Margarida, felicito a Débora, felicito a Ricardo, felicito a todos vostedes que viñeron aquí, saudiña e canto merlo. Ponse de manifesto que escoitar a Xesús Alonso Montero é unha maravilla. A verdade é que, como decía no principio, a facilidade de palabra, a forma de expresar os sentimentos que el ten, neste caso sobre Florencio, evidentemente fanos a todos un pouco máis admiradores del, sin deixar de ser como el os psicoadmiradores de Xesús. En calquera caso, se alguén quere facer alguna pregunta, abrimos un turno, un pequeno coloquio, si hai alguna intervención. Está claro que perdón. Eu quero dirixirme ao señor Domínguez Tón como representante de Galaxia. Hai menos dun mes houve aquí unha presentación de as edicións de Florencio Delgado Gurriarán. Eu non tuve tempo de cotexar todas, pero agora que en fin así, porque como teño original, puiden cotexar poema a poema. E debo dicir que deberían retirar esa edición. É un desastre. Altérase totalmente a obra de Delgado Gurriarán. Hai 3 poemas en que se expresa como máis Valdeorras, é dicir, onde emprega palabras típicas de aquí do Valdeorras, e esas están cambiadas, onde di ao mellor cachóis, tireixóis ou non me acordo ahora mismo, pero bueno, algo así, pasan a cachóns, tireixóns, etc. Eso pode ser non importante, pero nese poema que o saúdo a Otero Pedrallo é onde concentra, digamos, máis valdeorresismo, por así decirlo, bueno, unha palabra que empregaba Ricardo tamén, hai un verso onde hai fala do seu val como roxo de Balsaís e Sangradeiro. Eu entendo que a señora encargada de edición non sabe o que é un Balsaís,
pero aquí no Valdeorras a maioría sí. Si se pasa a Balsais, eso é, pois, a mellor uns mollos de segar no monte. Pero Balsaín é o que a xente vulgarmente chama unha nectarina ou un peladillo. Eso é un Balsaín. Entón cambia totalmente o sentido. Cando fala do seu poema de Córgomo de Valdeorras, por exemplo, os que xogan mau a mau, non man a man, como se pon na edición nova. Pois non hai que salterase as características local do poema, porque xogan dous xogadores de bolos mau a mau, man a man, efectivamente, pero aí sería mau a mau, e rasgan a bola aos louxados. Aquí, un que sea local sabe o que é un louxado, non é un louxado, é un louxado. Aquí todo o mundo habla da louxa, dos louxeiros, etcétera, etcétera, etcétera. Ya que te está alterando o carácter valdeorrés, que é unha das cousas polas que a Real Academia Galega colleu a Delgado Gurriarán como poema. Non é que sexa como respecto ao cebreiro o señor Uxío Boneiro, que todos os seus poemas son así moito máis, claro, pero non se lle tocaría unha sola palabra ao Uxío Boneiro, e aquí se van tocando. Alteranse significados de palabra. Fai un poema a Santa Marta, a Begosa do Soubido. Ben, cambian a Bogosa, que probablemente etimolóxicamente sexa mellor. O peor é nun verso que hai aí. Di, que sopeache o Santa Marta, que sopeaches a Tarasca. A Tarasca é un dragón. Sopeala, pois non hai aí unha boa entendedeira por parte da señora editora, porque tenía que ver que significaría iso sopear. Oxe, hai medios que son moi doados para saber o que pasa. Busca a Tarasca e se vai encontrar, ou a Santa Marta, e se vai encontrar fácilmente hasta na Wikipedia, ali numerosas imaxes de Santa Marta sopeando a Tarasca ou un dragón. É un pouco unha lenda de Francia, pero está así. Non pode decir que superache a Tarasca, evidentemente que se está superando, pero está sopeando. Esa palabra sopear non está no dicionario normativo da Real Academia Galega, como moitas outras, porque é un dicionario a facerse e exclui incluso cousas moi enxerres. Pero eso de sopear está desde o dicionario de Valladares, que é o traballo de miralo, hasta o de Eladio Rodríguez González, que era un reveirado tamén, como o señor Xesús Alonso Montero. Está aí, e está en portugués, e dica moi claramente o que é pisar encima, ou pisar ou calcar no pé de alguén. E así outras cousas, de tal maneira que se altera moito o significado a veces. Non fai causo das poucas veces que digo causo, non é unha palabra que se prega aquí, das poucas veces que este é profesor ou é profesor de galego que avisou que había erro nesa edición. Curiosamente, en algún caso sí se fixo. Por exemplo, un dos poemas mexicanos dice para amar dunhas bocas de papoula. E Florencio avisou que a Francisco Fernández del Riego que fixera a favor, por exemplo, meter un papeliño solto na edición para que se quitaran ese post. Aí sí que está correxido ben, de conto. Para unhas bocas de medio, non de mal de pouco. Aí está. Pero en outros casos non se fixo así. El avisou de que un verso estaba metido dobrado cando debería meterse en baixo, e aí non se fixo. E así sucesivamente. En algún caso, se suprimen diéreses. Eu aprendí que bueno, fui estudiante de filoloxía, de historia máis tarde, pero no bacharelato era de ciencia. Pero a literatura que había no bacharelato, que non era de galego, que era de castelano, aos 13, 14 anos, en cuarto de bacharelato, que seguramente o señor Alonso Montero había unhas leccións introductorias de métrica e de como contar os versos e de figuras retóricas, etc. As diéresis dun verso ou un poema significan algo. Esas diéresis significan que o poema se ten que contar donde estea posto con unha sílaba máis. Entón, hai un poema maya, por exemplo, donde hai aí dous
dúas días suprimidas. Se non se toma o traballo de contar o verso nese caso, darase conta de que aí van tantas sílabas. Se se quita o diéresis, queda unha sílaba menos. É dicir, eso tiña que ser por métrica. Como igual que cando escribe Michoacán, con diéresis non há, pois non está posto por capricho, está posto por algo, non me iba a ignorar como se escribía Michoacán. Vale, e así, o demais. Hai un montón de erros. Eu teño pintado de arriba a baixo todo o libro por contraste. E eu creo que se debería revisar. Parece un traballo filolóxico mal feito, non se correxiu solamente como se diga a ortografía ou alguna palabra, non? Adulteras. Se el día gateñan, por que ten que poñer gatuñan polos árboles arriba? A gateñar é tan legítimo como gatuñar. A ver se ahora que vamos a andar con almendrada. Non é así. E así sucesivamente. Non podo contrastar ben, tomarei o traballo de Vedeira e o soño do Vieiro, pero desde logo ali en quinta parte de unha adulteración total, porque era o libro ao principio. Os chavalas que queran aprender algún poema, adulteres como este non o poden aprender. Isto é o que quería decir, señor. Si me permite, pois ten toda a razón nas circunstancias. Cando se fai unha edición de un caso, eu teño a miña postura sobre unha serie de funcionalidades que hai que de intervención. Neste caso, as decisións en parte foron tomadas pola editora con unha serie de condicionantes que quería facer accesible o texto a outra xente fora da súa comarca, que son difíciles de acceder. Podemos discutir todas esas que me di, e además estou interesado en facelo. Seguro que se colle algunha outra edición de outra editorial, de outro editor, haberá diferenzas tamén en ese sentido, porque os editores configuran o novo texto según unha serie de ideas que queren refletir. Comparto a maioría das cosas. Cando puxeron o Boneira, pois, revolucións, turróis, en 3 palabras seguidas, mete ao final ois. Non creo que porque vayan lerlo en, que sei, os pedreiros de arriba, pois adulteren aí a edición de Novoneira e poñan, pois claro, xa non poden cambiar. Pero burdións, turrións, o turrón. Vaya, e así como moitas outras en Novoneira, así. E non creo que ningún editor con estudios filológicos como esta señora Dulce Fernández, etc., se atrevera a tocar unha comiña de Novoneira. Eu creo que o tema está claro. Hai alguna intervención máis, por favor? Ben, sí, para Aurelio. Un representante do Vieiro. Pasamos. Non quería que se esquecera a figura dun persoaxe que foi o Vieiro, foi o mecenas, foi o que acompañou sempre, o descubridor, digamos, de Florencio Delgado Gurriarán, o primer presidente do Instituto, don Xosé Galloso Díaz. Estáse sendo esta figura importantísima, vital, de todo este proceso e a institución que el presidí tamén. Foi unha loita constante por sacar adiante esta figura de Florencio Delgado Gurriarán, da que estamos sumamente orgullosos. En Albanés, perdón, non é ninguna absoluta, pero... Eu creo que ese tema é un tema claro e que todos temos perfectamente claro quenes comezou este longo camino que rematou pois o ano pasado, precisamente durante estes últimos anos, co proxecto das letras de Florencio, e que afortunadamente pois fomos entre todos, e aquí isto é como un coro. Nós sempre pretendimos que isto fora un coro no que participaran, houbera moitos actores, moitos cantantes, pero que realmente o que quedara fora a voz do conxunto. E, por lo tanto, nós somos pouco amigos de facer, concretamente desde o Concello de Barco, de facer distingos individuais, porque creo que o decía na súa intervención don Xesús,
que o importante foi ese agrupamento da comarca de Valdeorras ao redor do seu poeta de cabeceira e intentar entre todos levalo donde os fomos quen, repito, entre todos, de levalo, e non esquecemos a ningún de todos os que participaron nesta travesía. Alguna intervención máis? Sí. Só quería preguntarlle ao profesor Jesús Alonso Montero, xa que fixo ese repaso de todos os poetas que había dentro de Florencio, que lle parecería o poeta lector de poesía, no sentido da labor que fixo de traductor e de galeguizar a moitos poetas franceses do seu momento, ou incluso a Walt Whitman, como mencionou antes a concelleira. Bueno, na miña disertación, que foi moi esquemática, porque deixei zonas da poesía de Florencio verdadeiramente sin tocar, debín referirme, pero, bueno, referireime nalgúna outra ocasión ao traductor. O libro ese do ano 1949, que é fundamentalmente o libro que vostede nos está mencionando, que se titula Poesía inglesa e francesa vertido galego, que é un libro de tres escritores que están no exilio. Plácido Castro está en Londres, en Uruguai está Lois Tobío, Florencio Delgado Gurriarán está en México. Ese foi, como sabe vostede, estou seguro, un certame literario que convocou a Federación de Sociedades Galegas da Argentina, SITA, en Buenos Aires no ano 46. Eles acudiron e foron premiados. Bueno, ese libro é un libro que é unha peza, que é un fito na historia da traducción do galego. Creo que en algún sitio eu digo, polo menos teño dito oralmente en algunha ocasión, que ese libro gustaríalle moito a Ramón Piñeiro, porque Ramón Piñeiro, cando está máis ou menos deseñando Galaxia e facendo a estrategia de Galaxia, el pensa que hai que tratar de fuxir da literatura excesivamente folclórica, da literatura excesivamente rural, porque pode ser, un pouco demasiado rural, e hai que tratar de que a literatura galega teña unha especie de estatus e de dignidade que poida compararse ás outras grandes literaturas. Esa é a razón pola que ele trata de que se traduza unha famosa conferencia da esencia da verdade de Heidegger ao galego, que tardou en publicarse polos problemas que había no Ministerio de Información e Turismo, pero que 10 ou 12 grandes voces da poesía francesa e da poesía inglesa apareceran nese libro, é un feito verdadeiramente importante e un feito moderno, un feito que se dá no exilio, pero que ten que ver co que están pensando, digamos, os capitáns e os creadores e ideadores da literatura galega posteriores ao 49 ou ao 50. E Delgado Gurriarán, que ten un gran coñecemento do francés, exactamente eu non sei que coñecemento da lingua francesa tiña antes do 36, pero supoño que non era escaso, pero ele vai estar aproximadamente un ano ou cousa así, esa precisión seguramente hasta en Ricardo, en Francia, e logo, antes de terminar a guerra, tamén cunha responsabilidade oficial, volva a estar en Francia, de modo que cando chega a México no ano 46 ou 47 fai a traducción de grandes voces da poesía francesa contemporánea, el ten un gran coñecemento do francés, e non fai falta que eu o diga, pero para ser traductor hai que coñecer ben os dous poemas, os dous idiomas, o idioma inicial e o idioma termo. Se un, ademais, como neste caso é así, é poeta, pois mel nas filloas. De aí, digamos, a importancia e a grandeza da poesía francesa, xa que
nese capítulo hai que situalo porque el traduciu poemas franceses, os ingleses traduciu nos Plácido Castro. Deso tamén haberá que falar moito, e pagaba a pena facer non opúsculo a edición dos poemas franceses que aparecen no libro, pero tamén doutros poemas que se publicaron en periódicos con posterioridade. El tiña un gran coñecemento da poesía francesa e vivía o idioma francés desde dentro e, desde logo, o galego tamén moi desde dentro. Por lo tanto, condicións sine qua non para ser un bo traductor. Eu, evidentemente, non son da editorial Galaxia, por lo tanto, non teño que responder á pregunta que fai esta persoa, pero no esencial, na medida en que oín, porque teño mal oído, cuestión física, non de outro tipo, creo que esas observacións hai que facelas coa editorial Galaxia ou con quen sexa. Os poetas son sagrados, e moi ben a comparación con Novoneira, e desde logo o plural en ois e outros valdeorrismos, hai que respetalos. Por outra parte, como eu trato de decir, quizáis, nalgún momento do libro que hoxe se presentou, non se trata só de formas peculiares da comarca de Valdeorras, pertencen, desde que Dámaso Alonso e García Llebra fixeron os primeiros estudos sobre o chamado galego oriental, pertencen ao galego oriental. Non hai ningunha razón para que eses dialectalismos, eses valdeorrismos non sexan respetados. Tamén comprendo a editorial que ás veces intenta para chegar a determinados lectores, por exemplo, penso en tantos textos en prosa de Otero Pedrallo, algún tipo de intervención, pero non é este o caso. O caso é máis ben o de Novoneira, e Novoneira, hasta agora, os eiros de Novoneira teñen sido sagrados. Eu mesmo, no tono máis cordial de que sexa capaz, transmitireille a súa observación a algúns dos directores de Galaxia, que son amigos meus. É certo que tamén a literatura que se produce nas letras galegas faise tamén un pouco a presa, pero, isto non é disculpa. Eu tomo moi boa nota das observacións que vostede fixo. Unha breve contestación á referencia que fixo Xesús, é dicir, falaba francés e portugués perfectamente, Florencio, tiña rudimentos de inglés, e aparte do coñecido libro citado por ambos os dous, é dicir, que lle preocupou moito a Xesús no seu momento, é o Batoído e o Cimetière Marin, que os publicou en Galaxia e unha revista argentina, estas dúas, e fixo outras dúas paráfrases de poesía nahuatl de Horacio Quiñones, e fixo outra poesía, ou un artigo de Salvador Novo, que era fillo de galegos, que o dixen outro día, que este home foi Premio Nacional de Poesía mexicano, é dicir, tanto Horacio Quiñones como Salvador Novo eran mexicanos, e fixo esas dúas paráfrases descoñecidas porque non aparecen en ningún lado. Pode que na algunha das publicacións que fixera o inventor de futbolín, Alejandro Finisterre, que na algunha desas publicacións que facía e que saían da noite para a mañán e tal, pode que este aí e seguramente pode que este en México, estas dúas últimas citadas. Se me permite o señor alcalde, xa o dixo Margarida, pero ela tamén me vai permitir. Isto que está aquí é algo histórico, pero non me tomen moi en serio. É que eu debo de ser o único, neste momento, o único escritor en Galicia que escribe a man. A prova é un callo que teño aquí moi protuberante, e os amigos editores teñen que teclear en ordenador os meus textos. Por lo tanto, aquí están os centos de folios manuscritos meus que voulle dar o destino que figura aquí al rotulador que eu fixen esta mañán. É unha doazón que eu fago ao Instituto de Estudos Valdeorreses. Que mérito ten, se fose un manuscrito medieval,
por exemplo, un novo manuscrito do libro do Buen Amor ou do Cantar do Cid sería naturalmente unha fortuna inmensa. Pero en todo caso, quizáis dentro de 40, 50 anos, algún día, nunha exposición nun Instituto de Estudios Valdeorreses, os escolares da comarca ou de outras comarcas, o guía desa exposición di, e aquí temos dun profesor xa esquecido chamado Xesús Alonso Montero, manuscrito que foi o último de Filipinas, o último que escribiu a man en Galicia. Nada máis.